A investigación da que se fixo cargo o xulgado de Muros iniciouse tras as denuncias presentadas por varios hostaleiros de negocios localizados en Boiro, Noia ou Padrón, entre outras localidades galegas. Segundo informaron fontes do Instituto Armado, os investigados, un total de 5 persoas con domicilios en Almería, Cádiz, Girona, Málaga e Vigo, contactaban telefónicamente co establecemento, facéndose pasar por empregados da empresa suministradora de electricidade, informándolles da existencia dunha suposta débeda pendente de pago e advertíndolle de que no caso de que non a abonasen de forma inmediata se procedería ao corte da luz. Segundo os datos facilitados pola Garda Civil, o importe total estafado ascende a preto dos 11.000 euros. Dende a Garda Civil fa unha serie de recomendacións para evitar na medida do posible este tipo de estafas, máis frecuentes do que se cree. Dende o Instituto Armado apuntan a que antes de realizar o pago se verifique a información, contactando directamente coa empresa suministradora a través das canles oficiais, desconfiando ademais de calquera solicitude de transferencia inmediata baixo a ameaza de suspensión do servizo.